Un total de 8.881 alumnos e profesores de 66 centros educativos da provincia de Ourense participan este ano na quinta Semana Escolar das Letras Galegas, unha actividade organizada e promovida pola Deputación de Ourense para celebrar a Semana das Letras Galegas. O obxectivo é pôr en valor o noso idioma e a nosa historia, achegando aos alumnos a figura de ilustres intelectuais e autores ourensáns. Este ano o protagonista é Xosé Ramón Fernández Oxea, Benchosei, e sobre a súa figura e obra desenvolveranse unha serie de actividades literarias conmemorando os 30 anos do seu pasamento. O pasado ano o protagonista foi Carlos Casares e a Casa dos Poetas, os autores que foron galardonados, os autores ourensáns que foron galardonados co premio da Casa dos Poetas, e este ano a Diputación decidiu dedicar o ano dedicarlo a Benchosei, que é un autor ourensán que naceu en Ourense, pero que non ten o coñecemento que merece. Entón, con moi bo criterio, a Diputación decidiu dedicarlle este ano porque se cumplen, creo que son 50 anos do seu pasamento. A Deputación de Ourense tomou esta efeméride para lembrar a importante traxectoria intelectual de Benchosei, a súa gran personalidade e o seu labor como xornalista, etnógrafo, historiador, autor literario e impulsor de moitas actividades culturais. Neste sentido, o Goberno provincial determinou nomear 2018 ano de Benchosei na provincia de Ourense. Brevemente, a figura de Benchosei é unha figura, foi un home polifacético, foi mestre, pedagogo, lingüista, etnógrafo, arqueólogo, político. El militaba no Partido Galeguista, apoiou o Estatuto Autónomo de 36 e ademais foi conferenciante nese sentido porque deu varias conferencias no ámbito político. O arquivo persoal de Benchosei, legado á Deputación de Ourense, está integrado por 5.000 cartas correspondentes a todas as décadas da súa vida, unha importante fonte documental para a investigación da primeira metade do século XX, tal e como afirma Manuel Baltar no limiar do libro Benchosei e a súa xeración, presentado hoxe. Ferramenta imprescindible para dar a coñecer e para valorar a importancia de un galego tremendamente importante, o que o único para el era esa galeguidade que tanto puxo en práctica.